Ola, moi boas. Estivemos vendo en clase a técnica do palm mute, así que vos vou deixar por aquí un vídeo para que a practiquedes en casa, se podedes, vale? É unha técnica que estades fartos e fartas de oíla en grabacións de rock, sobre todo, con guitarra eléctrica, pero podemos facela igual con acústica, con ukelele ou co que teñades por casa. A técnica resúmese nisto. Imos coller unha púa, porque é moito máis fácil facelo coa púa, e temos que apoiar un pouquiño a nosa man, a palma da nosa man, nas cordas da guitarra ou do ukelele para que soen un poquinho menos, para mutealas, vale? Imos poñer, por exemplo, un re maior e imos tocar a corda de re e as seguintes coa palma un poquinho apoiada. Vamos facer este ritmo sempre, vale? Para practicar. Pam, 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 pam. Tampouco se trata de que apoyemos tanto a man que non soe, vale? O que temos que conseguir que soe un pouquiño, pero que non soe, vale? É unha cuestión máis de práctica que outra cousa, cada un fai desa forza que consideredes. E o guai sería que co tempo xades capaces de tamén levantala cando queirades. Un exercicio moi guai este. Vamos a intentar facelo cos acordes de Photograph, de Ed Sheeran, que vimos en clase. Vou a facer sencejilla para os que non teñades. Ten un re, un si menor, un la e un sol. Vale? Imos algo. 1, 2, 3, re, si menor, la, sol. Otra vez. Re, si menor, la, sol. Fixadevos que é super importante que comecedes coa nota tónica, é dicir, así que en re empezades dende a cuarta, en si menor dende a quinta, en la dende a quinta tamén, en sol dende a sexta. Practicádeo porque usaremos en moitísimas cancións. Dádelle.